A ver, Frierian, alén da viaxe, é unha historia que empeza xusto onde a maioría rematan. E claro, iso plántanos unha pregunta fundamental. Que significa realmente ser un héroe hoxe en día? Porque a viaxe de Frierian non vai de salvar o mundo outra vez. No, vai de atoparse a si mesma despois de que a gran aventura xa pasou. E facendo iso, desafía por completo todo o que pensábamos que sabíamos sobre o que é o heroísmo. Pensemos nisto un momento. O heroísmo de sempre, o que coñecemos, céntrase en conquistas fora de nós, en salvar o mundo, non si? Pero a viaxe de Frieren, iso é outra historia, é radicalmente distinta. A súa batalla máis grande non é contra un rei demo, senón contra o seu propio illamento. A súa misión non é salvar un reino, senón de algún xeito reconectar co seu propio corazón. E que é o que pone en marcha toda esta viaxe interior? Pois algo tan senxelo e a vez tan profundamente humano como a morte do seu amigo, o heroe Himmel. Para un ser casi inmortal como a Frieren, este momento é un auténtico terremoto emocional, un que esnaquiza por completo esa perspectiva distante e desapegada que tiña David. Aquí está a clave de todo, o seu punto de partida. Un ser inmortal que de súbito vese obligado a enfrentar a dor máis humana de todas, a da perda. E este é o comezo da súa verdadeira viaxe. Unha viaxe que non vai cara fora para salvar o mundo, senón cara adentro, para entenderse por fin a sí misma. A pregunta que formula a historia é, claro, universal. Como se cura unha perda tan profunda? A resposta non é nada sinxela. Pero o camiño de Frieren non é para nada errático. De feito, o que nos ofrece é un mapa sorprendentemente claro para entender o proceso de curación. E o máis fascinante disto é que a súa viaxe non é só unha historia, sino que reflecte un modelo psicolóxico real para procesar o do. O que Frieren fai non é simplemente deixar pasar o tempo. Non, ela está a realizar un traballo activo e moi consciente para sandar. É que se nos fixamos, podemos ver como a súa viaxe reflecte estas 4 tarefas á perfección. Primeiro, acepta a realidade da perda cando por fin se enfronta ás súas propias vaguas. Despois, comeza a procesar a dor revivendo recordos. Adáptase a un mundo sen Himmel a formar eses novos lazos con Fernie Stark. E, finalmente, busca manter unha conexión duradeira co seu amigo a través da memoria. Cada paso é un traballo de curación. Pero, ollo, esta viaxe de curación non é só un proceso psicolóxico. Tamén redefine a propia estructura da historia do héroe. Frieren non está a seguir o camiño que agardaríamos. Non, o seu é un tipo de narrativa fundamentalmente distinto. Aquí vemos a diferenza fundamental. Mentras a clásica viaxe do héroe vai de conquistar un mundo exterior, a viaxe da heroína, que é a que segue Frieren, consiste en reconciliar o mundo interior. A súa non é unha busca de poder, para nada. É unha busca de autocomprensión e de plenitude. E claro, o seu camiño encaixa aquí que nin pintado. Comeza cunha separación do seu lado máis emocional, do feminino. O seu camiño de probas é afrontar eses recordos e formar novos vínculos. Sente un anhelo de reconectar cando intenta entender os sentimentos humanos. E, finalmente, busca integración, equilibrando a súa independencia coa empatía. Trátase ni máis ni menos da curación da súa propia identidade fragmentada. E se profundamos aínda máis, atopamos unha última capa, a máis fundamental da súa viaxe, que podemos entender a través da psicoloxía de Jung. Aquí, de verdade, é onde todos os fíos da súa historia se unen para formar un tapiz psicolóxico completo. Primeiro, temos o que se coñece como a sombra, que é basicamente toda esa bagaxe emocional que tentamos ignorar. Para Frieren, a súa actitude fría e distante é a máscara que oculta a súa profunda dor e a súa soledade. Despois está o Animus, e para Frieren, Himmel é a figura clave. É el quen representa esas calidades positivas que ela necesita facer parte de sí mesma. A súa viaxe é, en parte, un intento de internalizar a bondade e a empatía que el representaba. Ben, pois todo este traballo interior, enfrontar a sombra e integrar o Animus, conduce a un obxectivo final, a individuación. É o proceso de acadar a plenitude, e a lección aquí é fonda. Non se trata de superar a dor, sino de integrala para convertirse nun ser máis completo. E o curioso é que se o vemos como unha narrativa estructurada, todo encaixa á perfección. A acción complicadora é a morte de Himmel, claro. Isto leva a unha longa fase de avaliación, onde recoñece a profundidade da súa dor.
A resolución comeza cando reconstrúi conexións, e a coda é a súa viaxe continua, que integra o pasado co futuro. É unha viaxe cun propósito clarísimo en cada un dos seus pasos. Entón, a que nos leva todo isto? Por que esta historia é tan poderosa? Que podemos aprender al final da viaxe de Frieren? Ao final, o que Friering nos ofrece é un novo modelo de heroísmo para o noso tempo. Un heroísmo que non se basea na forza, senón na empatía, non na invulnerabilidade, senón na resiliencia. Amósanos que o acto máis valente de todos pode ser simplemente enfrentar a propia vulnerabilidade. A viaxe de Frieren lémbranos que a procura por entendernos a nós mesmos e por conectar cos demais é quizáis a viaxe máis heroica de todas. Unha que non remata cunha vitoria final, senón que continúa con cada novo paso que damos.